fai frío. Estou vendo un conto na tablet. Unha táboa. E de cortar o pan. Non digas parvadas e pasa para dentro. Que baboa? Que é unha tablet? Unha tableta. De chocolate. E cómese. Pero se acabas de merendar. Esa nena vivía nunha casiña na rinde dun bosque profundo e perigoso, ou iso dicían, pero para tres irmáns que vivían na aldea foron visitala. Tiñan algo que pedirse. Unha familia chegaba de moi longe e precisaba cruzar o bosque. Non había problema, non si. No lugar aquel, o porco di uipi, uipi, o galo di shimicha, shimicha, o ganso di guau, guau, o pato di guau, guau, meu gato di di. Ti, nena. As fadas xa me contaron que andas a cruzar o bosque pola noite. Esperou a que o sol brillara para volver para casa, porque de día o bosque volvía a ser o seu refuxio e xa nada quedaba dos seres máxicos da noite. Esta que conta a historia de tres valentes irmáns que nos tempos da guerra con Alemaña axudaron a fuxir a moitísimos xudeus a Portugal, atravesando os bosques galegos e cruzando o río Miño. Eran as irmás Touza. Wow, que mulleres máis valentes! E coñeces máis contos de mulleres como estas? Sí. E deixa ese chisme, que xa ves que coas palabras e a imaginación a viaxe é moito máis máxica.